Intrusos na panza. Con todos vosotros, David. Boas tardes. Non vos pasa que hai algún animal co que vos sentides moi identificados? A min pásame, pero non me pasa cas vacas. Pásame con estes bichiños. Ridesvos moito, non é polo físico, Vale, estes son os paranfistómidos e son parásitos digestivos de ruminantes domésticos e silvestres. E diredes, a ver, David, pero por que te identificas con estes bichos tan feos? Bueno, pois a resposta está nalgúnas partes do ciclo do parásito. A infancia dos paranfistómidos non é sinxela. Eu tiven unha infancia feliz, non tiven nunca ningún problema, pero os paranfistómidos teñense que buscar a vida desde que salen do ovo. En primeiro lugar, teñen que buscar un caracol que sirva de hospedeiro intermediario. Isto é, unha especie de titor ou escola primaria e secundaria. No interior deste caracol, os paranfistómidos desenvólvense e pasan por distintos estadios e multiplícanse. Multiplícanse de maneira asexual, que estamos falando de menores de idade ainda. Vale. Ao sair do caracol, xa comeza a haber certos paralelismos. O paranfistómido, que nesta etapa chamase cercaria, ten que enquistarse no pasto e formar unha metacercaria. Isto é como a selectividade dos paranfistómidos, máis ou menos. Se o fan ben, conseguirán entrar no hospedeiro definitivo, que é un ruminante. E aí realmente é onde está a festa. Porque dentro do ruminante, os paranfistómidos xuvenís desenquístanse no intestino delgado, que se o pensades é o máis parecido que hai na anatomía dun mamífero, o máis parecido a un piso de estudantes. Porque é escuro, é húmido, é estreito, está cheo de... No intestino delgado, os paranfistómidos comezan a alimentarse na mucosa intestinal e desfasan. Deixan a mucosa intestinal feita un Cristo. Deixan a mucosa intestinal como a carballeira de Fingoi despois de certa festa universitaria. E claro, para o hospedeiro definitivo, pois comezan os problemas, porque isto tradúcese nunha serie de signos clínicos, non? Que son moi inespecíficos. Van desde diarrea, deshidratación, perda de condición corporal, e poden incluso acabar coa morte do animal. Estes signos clínicos danse, por unha parte, en vacas de pouca idade ou en ovellas e cabras de calquera idade. Isto acontece así con moitos outros parásitos. As vacas adoitan desenvolver unha inmunidade protectora e as ovellas e cabras non teñen esa facilidade. Se o animal sobrevive a esta primeira fase, a estes macrobotellóns que montan os paranfistómidos xuvenís no intestino, estes van migrando pouquiño a pouco cara ao rume e ao retículo, cara á panza, e fanse adultos. Aí, no rume e ao retículo, un sitio moito máis amplo, fíxense, sentan a cabeza, coñecen unhas paranfistómidas, olvidado das paranfistómidas porque son hermafroditas, así que non hai... É o caso que se reproducen sexualmente e poñen ovos que sairán coas feces do hospedeiro definitivo. Estes paranfistómidos adultos son bastante mellor tolerados polo hospedeiro definitivo. Aínda que nos últimos anos xa se viu que no punto onde se fixan si hai unha certa reacción inflamatoria e ademais descoñecemos por completo como influen nas producións ou no desempeño reproductivo, por exemplo. Pero ademais, o máis curioso dos paranfistómidos é que veñen de Erasmus. Son emerxentes en Europa. Vale, son parásitos que son tradicionalmente ligados a rexións tropicais e subtropicais, pero nos últimos anos viuse un aumento progresivo en Europa.
Nestas rexións tropicais e subtropicais, unha curiosidade que hai é que os paranfistómidos están tan habituados, a xente está tan habituada aos paranfistómidos que incluso os comen. Hai sitios onde os comen, abren unha vaca, hai paranfistómidos, estupendo. En Europa non estábamos afeitos a eles. A principios dos 90, en Francia, comezouse a haber un aumento progresivo da presenza de paranfistómidos. E actualmente xa temos unha chea de estudos que o confirman en outros países. E Galicia non é a excepción. Aquí podedes ver, é a única gráfica que hai na presentación, de verdad. Aquí podedes ver que desde o ano 2000 ata a actualidade os paranfistómidos gañaron moitísimo terreo. E agora estamos cerquiña de que cada 2 vacas, unha estea infectada por paranfistómidos. Entón a pregunta é: a que se debe este aumento da presenza de paranfistómidos? Bueno, pois principalmente sinálanse 2 factores. Por unha parte, só existe un fármaco actualmente rexistrado que nos sirva para combatir os paranfistómidos. É un fármaco que ten varios problemas. É un fármaco que é bastante caro, ese é un problema grande. É un fármaco que se ten que administrar por vía oral, que iso a nivel de manexo tamén é moi complicado. De feito, teñolle dito a algún gandeiro: oye, tens que desparasitar con isto. Iso como se dá? Por boca? Non. Outra cousa, pincha cousas. Por boca non... É moi complicado realmente. E despois, outro problema que ten é que só serve para os paranfistómidos e para algún parásito máis, pero non cubre unha grande variedade de parásitos como outros fármacos. Ademais disto, os paranfistómidos adaptáronse moi ben a un hospedeiro intermediario, a ese titor que facía falta, que é autóctono de Europa, que é Galba truncátula. E digo que se adaptaron moi ben porque realmente este profesor xa tiña certa experiencia como titor de outro parásito autóctono, que é Fasciola hepática. Fasciola hepática ten unha relación moi curiosa cos paranfistómidos, porque a súa tendencia foi totalmente contraria. E isto por que pode ser? Porque realmente nos tratamentos a situación foi tamén totalmente a contraria. Fasciola hepática é un parásito amplamente coñecido por gandeiros e veterinarios, é un parásito moi patóxeno, é un parásito contra o que temos moitísimas ferramentas. Entón, desde os anos 90, foise tratando progresivamente contra a fasciola hepática e a súa presenza foi diminuindo. Isto fixo que esas escolas, que son os caracois, que actúan como hospedadores intermediarios, quedaran libres para que as foran ocupando os paranfistómidos. Ao fin e ao cabo, non se van deixar plazas libres nas escolas públicas, non? Entón, realmente, o que está pasando é que os paranfistómidos están ocupando o nicho ecolóxico que antes ocupaba Fasciola hepática. Bueno, como vedes, sabemos unha chea de cousas sobre os paranfistómidos, pero aínda hai moitas preguntas. Como os podemos parar, se é que podemos? Que relación teñen no hospedeiro intermediario con Fasciola hepática? Como afectan as producións? Que especies hai en Galicia? Porque son unha familia de parásitos, pero engloban unha chea de especies. E, bueno, estas cousas é o que me dedico eu. Estou intentando resolver, non todas, porque non me vai dar a vida, pero polo menos algunha destas preguntas na miña tese doutoral. Ademais, quédanos por saber cal sería o equivalente dun estudante de doutoramento no ciclo dos paranfistómidos. Eu penso que podería ser un paranfistómido que no seu camiño do intestino delgado ao rume ao retículo pérdese e, sin saber como, acaba nunha sala explicándolle a outros paranfistómidos o ciclo de vida das persoas. Moitas gracias.